É outra desas novidades que nos trouxo a fase 1 que comezou este luns, pois é a apertura ao público dos lugares de culto. O Templo da Veracruz e a Igrexa Vella do Carballiño abriron dende este luns as súas portas. Así llo permiten as novas normas publicadas no BOE, como decimos nesta fase 1. A asistencia ás igrexas e outros lugares de cultos están permitidas nun tercio do aforo e estableces unha distancia mínima dun metro entre persoas. Recoméndase o uso de mascarilla e de xel hidroalcohólico que debe estar na entrada do edificio. Desinfectala totalmente, a todos os días unha limpeza xeral e logo pois, non hai agua que non usamos para nada. Usamos ese extermedios que temos como isto. Esta empresa que nos vende este gel especial para usalo e nós tamén, en primeiro lugar, os mesmos os sacerdotes que dicen a misa, pois con frecuencia lavamos as mãos ao principio e logo cando temos que relacionarnos coa xente, non temos por que darnos a mão uns aos outros, nin usar agua, senón así como estamos. E logo, bueno, pois sempre que o sacerdote teña que facer algo, por exemplo, dar a comunión, debe lavar as mãos ben lavadas e dar a comunión na man e logo despois volver a limpar as mãos, de maneira que non seamos motivo de contagiarnos uns aos outros. Requírese tamén unha desinfección estricta antes de cada misa e tomar tamén medidas de orde nas entradas e saídas para evitar os contactos. Tampouco poderán actuar os coros, nin poderá usarse tampouco auga bendita. Non se pode distribuir libros, nen folletos, nen tocar ou besar obxetos de devoción. A Igrexa Vella do Carballiño está novamente dando misas ás 9 da mañá dende este luns e tamén está aberto o Templo da Veracruz coa súa misa das 8 da tarde. Dúas persoas están na porta controlando e informando das novas medidas. Onte celebraron a festa da Virxe de Fátima e di dende a parroquia que os feligreses están respetando moi ben estas novas normas e despois, pois da incertidume dos primeiros días xa as coñecen perfectamente. Din tamén que aínda non está acudindo moita xente alo menos entre semana, que os feligreses prefiren todavía quedar na casa para evitar os contagios. Lembramos que o aforo do Templo da Veracruz é de 800 persoas, polo cal, agora mesmo, só poderían entrar 240. O pasado luns desta semana, bueno, xa se empezaron a abrir. Empezaron a abrir, pero con certas normas. De tal maneira que primeiro desinfectaron todo o que a entrada na iglesia, pois tamén unhas normas para as persoas que veñan, que teñen que vir pois, non xuntas, sino separadas, nas mesmas iglesias, en cada banco podense poñer dúas persoas e solo dúas, nada atrás unha solo e así hasta o fondo de todo. Bueno, hai moitas normas que teñen que levar a cumplir. Según entran, entran todas por o mesmo sitio, non poden entrar todos xuntos, senón cada un separado do outro, sempre unha distancia, bueno, a poder ser de 2 metros. Logo, se un entran na iglesia, o primeiro que teñen que facer é por desinfectarse todo. Desinfectarse primeiro, bueno, o andar, que os zapatos, o cal, tal como se ven, pois, vestido, a roupa tamén, e logo temos ali a entrada tamén por todo o necesario para quitar todo aquilo que sabemos que pode levarnos ao coronavirus. Non? Todavía non se están celebrando nin comunións, nin bodas, pero sí funerais. De feito, para os funerais poden acudir 15 persoas en un espazo libre e 10 en espazos pechados, como neste caso as igrexas. O funeral non poderá ser, iso sí, co corpo presente, polo que o enterro deberá realizarse antes. Por exemplo, son os que morren, pois levanse directamente ao cemiterio. O sacerdote acompaña hasta ali, e ali rezan algo, e bueno, e terminan así. Non se traen á iglesia os cadáveres, senón que xa van directamente pois, ao cemiterio onde se enterre. E logo, despois aquí, bueno, teremos unha misa pois, rezada como se ten noutras ocasións. Iso é así.